Ola a todos e a todas, hoxe vamos a ver como se ordean os datos en Excel. Ordenar en Excel significa organizar os datos, texto, número ou datas, en orde ascendente ou descendente. Unha forma rápida, vale, de ordear é seleccionando, vale? Por exemplo, nós si queremos ordear, vale, estos números que hai nesta columna de aquí, poderíamos ordealos de maneira descendente con este botón de aquí. Pero, como vedes, hai algúns números que non están ben, que non están na orde correcta. Por qué? Porque o número desta cela ten formato de texto, vale? Entonces, para poder ordenalos, vale? Todos teñen que estar en formato número. Isto é como se dunha lista de 15 celas, 12 son números e 3 son 3 nomes. Excel non pode establecer unha orde nesas 15 celas. Para eso terían que ser 15 celas con datos numéricos. Entonces teño que ir a, vale? Tipo de dato, cambialo. E vamos a probar outra vez a ordealo. Nos vamos a datos, ordenar, e agora vedes que xa está ordenado de maneira descendente do 1, vale? Pero que pasa? Como vedes, cando eu cambio, vale, a orde dos números dunha columna, se move toda a táboa. Por qué? Porque as celas, vale, están conectadas, vale, unhas con outras. É dicir, todas as columnas están conectadas. Entonces, non son seccións individuais, vale? Entonces, cando eu movo, vale, ou ordeno, cambio a orde dunha das columnas, afecta a toda a táboa, porque están conectadas esas celas uns coas outras. Pero non só podo establecer unha orde ou un criterio de orde, podo establecer máis dun criterio de orde. Podo poñerlle que estableza diferentes prioridades de orde dentro dunha mesma táboa, vale? Que faga unha orde xerárquica establecendo diferentes prioridades. Por exemplo, se eu pincho aquí en ordenar, vedes que se me despliega unha pestaña emerxente e teño unha opción que se chama engadir nivel. Lle vou a decir que primeiro me ordene por nome, vale? Da A a Z, e que despois estableza unha orde por número de referencia de menor a maior. Entonces, Excel agora o que vai a facer é primeiro establecer prioridade de orde por nome e dentro desa orde por nome vai ordealo por referencia de menor a maior. Vale? Entonces, nunca é recomendable ordear só unha columna se esa columna pertence a unha táboa de datos con datos relacionados, vale? Porque senón o que vai a pasar é que nos vai a desconfigurar, é dicir, se eu teño, vale, facturas con un número de referencia, se cambio o número de referencia, xa non vai a coincidir coa factura. Entonces, teño que ordenar e que se modifique ou se cambie toda a táboa.